Ola, benvido ás Cousas de Pau, un podcast detecido en galego. Aquí veño basicamente a falar das cousas que me gusta calcetar, as cousas que quero facer, as cousas que estou facendo. Basicamente veño a esbardallar o que me gusta, que é calcetar. Non che vou ensinar a facer as cousas, senón que simplemente veño a presumir do que teño. Se viches o episodio anterior, xa ves que non estou no mesmo sitio. Basicamente, o lugar onde gravei a última vez, creo que a iluminación non era moi boa e desvirtuaba completamente as cores. Eu miraba o que había na pantalla e o que enseñaba eu en foto e non se correspondía para nada, entón espero que aquí se vexa un pouco mellor. Estou no meu opozulo, aquí onde estudo, teño o escritorio diante, teño o escritorio de lado que uso de apoio para cando teño 40 temas abertos, e ca luz de estudio, que é bastante boa, espero que se vexa. Está oscurecendo xa moi cedo, é que estamos a 6 de setembro, xa son as 5:30, xa se empeza a notar os días. Entón, pois nada, intentarei gravar super rápido. O meu obxectivo é 30 minutos, non pasarme deso, e a ver como se me dá tempo. Vale, como estou no meu opozulo, dixen, que podo ensinar así de principios? Pois vou ensinar cousas que fixera na miña locura opositil, que foi como un mes antes das oposicións. Eu oposito a educación, as oposicións foron o 22 de xuño, e o mes de maio tolei, o sea, empecé a montar cousas o tuntún, fixen 20.000 calcetíns que regalei, algúns eran para min, outros para meu pai, sobre todo para meu pai é o que máis disfruto os calcetíns que fago. Entre esas, pois, fixen algunhas prendas que ainda teño, algunhas regaleinas, pero bueno, vou ensinar únicamente 3 que teño aquí. Nesa loucura opositil que tuve entre os meses de maio e xuño de 2024. Vale, para comezar, vou ensinar unha camiseta. É un patrón gratuito de Drops, que está feito, ademais, creo que era que recomendaba o patrón, é Drops París, é un algodón, 100% algodón, é un pouquiño gordiño, dá bastante calor, sinceramente non vale para o verán a tope, máis ben entre tempo, primavera e verán pola noite, porque polo día con isto afogaba. Pero bueno, esta ten un fío solto porque, como non, que se note que está feito a man. Useina bastante, pero non recordaba eu que isto fora tanto para baixo. Pois nada, terei que cortar. Eso que pun aí co fío solto. Empezase por abaixo, vas subindo hasta o largo que queiras o corpo. Despois fanse diminucións por diante e por atrás, é simétrico. Faz disminucións hasta que chegas á altura desexada, e despois unes dianteiro e traseiro montando uns puntos que van ser o do pescozo. Faz un pouquiño de elástico, que ao ser algodón isto non é nada elástico, é máis ben decorativo, e a verdade é que queda moi ben posto. O tema é eso, Drops París é bastante gordiña e dá por días de calor, cero recomendado. Levoume, na miña locura, levoume uns 5-6 días facelo, en principios mediados de maio. Vale, despois, eso, como xa vos digo, fixen un mogollón de calcetíns, e despois a finais de maio, foi cando montei este que sale na revista Line. Non recordo a autora ahora mismo do patrón, pero bueno, é un chal, non é semicircular porque non fai círculo, é máis ben así, non sei como definir esta forma, non me sale agora a palabra, pero bueno, ten un montaxe aquí, como se chama? Garter tap, non? Un montaxe de punto bobo, e despois vas aumentando sempre ao final e ao principio de cada volta. Non me acordo agora mismo, pero eso. E punto bobo durante un anaco, despois fai aí un
encaixe, moi sencilliño de memorizar, trabase má lengua. Despois outra vez fai punto, despois vai outra vez o encaixe e pechase. Eu fixen isto cunha Katia Fair Cotton Infinity, usei os 200 gramos do ovillo e eses 200 gramos non me daba para facer todas as repeticións que pedía. Así que fixenlle menos repeticións do último encaixe. E queda ben. E sobroume, nada, unha boliña que non sería 1 gramo ou 2. Eu xa me iría sudando, pechando isto, porque non... Madre mía, pasei un pouquiño mal. Pero chegoume xustiño. Isto leveino de vacacións e non se usou. Por que? Porque eu teño esa genética galega de leva algo por ser fresca e non refrescou ningún día. Pero non ocupaba moito na maleta, así que tampouco me importou moito. Vale, nesa loucura opositil montei un xersei tamén da revista Line e este da... nombre da autora, nada, que das revistas non me suelen acordar os autores. Silvia algo, non recordo. E é o Funfetti, que é moi gracioso e divertido. Usei Katia Merino Classic, que é unha mezcla de acrílico e lana merina. Eu usei 3 cores para o corpo e unha cor diferente para os elásticos e puños. Das cores usei uns 120 gramos de cada e dos elásticos debín usar uns 60 algo. E é un xersei que se fai por partes, empezas de abaixo a arriba, dianteiro e traseiro, faz por separado, as mangas tamén se fan en plano por separado, e despois, cando acabas, coses as mangas unes dianteiro e traseiro, coses as mangas ao corpo, e despois é cando faz a costura toda desde a manga hasta o corpo. Eu, en vez de coser, coller fío e agulla e facer pim, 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 o que fago é ganchillo. É moito máis cómodo, máis rápido e gustame máis. Creo que son máis rápida facendo con ganchillo que con agulla e fío. Isto monteino a principios de xuño e acabei nos 5 ou 6 días despois de ser as Opus. A verdade é que facer en menos dun mes isto, super orgullosa. E bueno, eso, acabei no en xuño, así que está sen usar e teño unhas ganas locas de poder usalo xa, que veño frío, hoxe chove, pero non fai o suficiente frío como para usar isto. Bueno, agora estou aquí no meu Opozulo co meu Opo xersei, imagino me volvendo a estudiar aquí, non sei se me dá ganas ou me deprime, pero bueno, a ver, algún día conseguirase aprobar, esperemos que sí. Vale, e iso na miña Opo loucura. Neste verán, pois, fixen cousas. Por exemplo, o que fixen este verán foi suscribirme a Lana Box, porque eu lana de ovella, pois sí que teño usado, pero que son as fibras de verán, pois non, estou moi perdida nese mundo, entón voume a suscribir a Lana Box para empregar fibras diferentes, conocer marcas diferentes. En unha da Lana Box deste verán viña Ada de Aitana Villa, viña cun patrón dunha camiseta de manga corta e con encaixiño, que, bueno, non era fea, pero a min gustan as cousas máis de tiras. Entón o que fixen foi montar, que esta xa fixen varias, como se nota aí, que tiña doblada no caixón e notase a marca de estar doblada. Bueno, é a camisol number 4 de My Favorite Things to Knit, e que se note que teño un nivel de inglés acreditado pola Escola Oficial de Idiomas. E nada, empézase cos trianguliños, 2 iguales para diante e 2 máis pequeniños para atrás, empezanse da mesma forma, cosa que nos de diante sigues máis tempo e nos de atrás non, deixando os puntos en espera. Creo que pide deixar en espera 4 e eu empecéi xa na volta na que son 8 puntos, porque quería que as tiras foran un pouquiño máis anchas. E entón así, o que consegui, en vez de empezar na volta 1, pois empecé na volta, non recordo que volta era, na volta 8, non sei. Empecé onde había 8 puntos, que era o que quería eu para
para o icor final. E iso, empezas cos trianguliños e tiras para baixo, hasta o largo que queiras. Eu fixen un poquinho corto, a maioría dos meus pantalóns son de tiro alto, entón con que me chegara a tapar a cinturilla do pantalón chegábame. Isto leveino para as vacacións e fixen unhas fotos que algún día subirei a Instagram. Fui a Gran Canaria e en Mogán, en Beneguera, hai unhas formacións volcánicas moi curiosas na que a pedra volcánica ten cores e a min recordábame a esta cor e foi o que levei posto ese día e saquei fotos porque me gustaba como quedaba ali. O sea, algún día subo o tema. E iso, isto é Aitana Villada, a cor era Summer Turquoise ou algo así, e usei uns 60 gramos bambú e seda, que non o dixen, a composición é bambú e seda. Noutra lana box fixen o patrón que viña pensado para esa lana, lana no, que son fibras vexetais. Bueno, fibras vexetais non, porque a seda non é vexetal. Isto é lino e seda de Ovillobá, e é o patrón de aresta que se chama Arena e Sal, que se empeza desde abaixo, faz o encaixe, faz o corpo, e despois os trianguliños de diante e de atrás, os 4 trianguliños, que son eso, iguales. Esta é completamente simétrica, non hai diferencia entre adiante e atrás. Despois facer os trianguliños, deixas en espera os puntos correspondentes e recolles puntos ao largo de cada V, recolles puntos para facer icors. E despois ao final recolle os puntos todos dos icors e os que xa tiñas en espera dos trianguliños e faz as tiras. Que eu pas tiras para non facer un lío puxen puntos diante, fixen magic loop diante e atrás e fixen chin para arriba e así quedoume moi planiña e moi gustosa. Fixena 2 veces porque unha vez non sei que me pasou e a primeira vez quedoume super floja. Esta foi a que tiña posta no episodio anterior. Quedoume super floja. Entón o que fixen foi desfacela e volver a facer e sobraron gramos. O sea, ao principio debían usar uns 120 uns 130, ahora mesmo non recordo, pero nesta última vez usei uns 115, sobraron uns pouquinhos gramos. Non, debían ser uns 120, que 10 gramos é unha barbaridade. Sí, uns 120. E nesta última usei uns 115 máis ou menos. Super gustosa. O lino é un pouco rígido, eu espero que co uso e cos lavados suavice, que é o que suele facer o lino, polo que teño entendido, pero bueno. Agora xa sei que me gusta o lino para camisetas de verán, porque hasta este momento non o sabía, porque nunca o probara. Seguirei suscrita a Lana Box para coñecer máis marcas, fibras e cousas? Non sei. De momento sí. Xa me colleron o pago para o mes que ven. Pero son opositora. Teño un traballo a tempo parcial e estas cousas son caras, pero bueno, polo menos hasta final de ano estarei. A ver. Vale. E con isto que teño feito dos últimos meses. Bueno, nestas últimas semanas que máis terminei? Hai unha locura por ter fillos ao meu arredor, entón pois fixen varios xerseis de bebés. Gústame moito. Este patrón está sen rematar, ten os fíos sueltos. Non o considero rematado 100% porque ainda está a medias, pero bueno. Fixen este, é o mesmo patrón e o mesmo hilado ca este. Están, eso, todos os fíos sueltos. É o Good Old Raglan, que é un patrón gratuito que está en Ravelry, non recordo ahora mesmo a diseñadora, pero bueno, vai de talla de 0,3 meses hasta 14 anos, unha cousa así. E o que usei aquí, por exemplo, foi Katia Sonajero, que é algodón e acrílico, e aquí usei Katia Sonajero e a gris é Missouri, que ten a mesma composición, é algodón e acrílico, simplemente que a Missouri son cores sólidas e a Sonajero son con pintitas. Este ten pintitas azuis e marroncitas, e este ten pintitas azuis, naranxas, marroncitas tamén.
2 azuis, unha naranxiña, sí. E eso, super fácil de facer, e quédame rematar cabos e lavar. E xa poderéis regalar cando sexa o momento. Outra cousa que acabei, que foi o que levei no avión para ir de vacacións a Gran Canaria, que confundíme un pouco nas trenzas, e tamén está sen rematar, teño que rematarlo dunha vez. Está por aquí. Levei no montado unha parte do elástico, e despois nada, son unhas trenzas bastante sencillas. Teño un vídeo en Instagram de explicar, porque non levei as agullas e xa está, non levei máis nada. Teño un vídeo en Instagram explicando como fago as trenzas sen agulla auxiliar. E nada, e como tampouco levei agulla para rematar, evidentemente, pois fixen o peche como puiden cas propias agullas de calcetar. Confundinme un pouco, delle máis, fixenlle unha volta, 2 voltas de máis a cada trenza, porque por non mirar o patrón, por aprendelo de memoria, basicamente. Na miña cabeza eran 8 voltas entre cruces, e non eran 8 voltas, eran 6, non me acordo. Non, eran 6 voltas entre cruces e eu facía 9, porque na miña cabeza eran 10 en total, e non eran 10 en total. Queda un poquinho máis alto por culpa deso, pero tampouco queda... non se nota. Pa que negar? Non se nota. Noto eu porque eu sei. E así. Pero bueno... queda moi ben. O ter bastante elástico vale para a miña cabeza, que é un pouco pequeno, e vale tamén para un que teña bastante máis cabezón que a min. Eso, Jason Cashmere Hat, e está feito con Malabrigo Ríos, porque teño 40.000 pelotitas de lana e o meu obxectivo era acabalas todas este verán, e non é posible, porque non, porque se me cruzan cousas novas e en vez de usar as pelotitas que teño, pois uso madeixas e ovillos enteiros. Moi ben, e con isto acabo o que teño acabado. Que teño en progreso? Teño ahora mismo 3 cousas montadas. Como estou dicindo que ao meu arredor hai bastante expansión de bebés, estou facendo unha manta de bebé, estou usando o patrón O Mandecha de Belén Fernández, e estou usando, creo que se nota a inspiración e a bandeira galega, evidentemente, un azul, branco e vermelliño. E estou usando lanas Stop Bambini, que agora comprou na Katia, e hai tomei Katia Bambini, e aínda hai ovillitos que veñen caldas nas Stop, e hai outros que xa veñen ca etiqueta de Katia. É 52% lana, o 48% acrílico, pode ir á lavadora sin problema, non pode ir á secadora, pero bueno, rinde moito. Usei un ovillo, isto é o que me sobrou de azul, tiña 2 de cada cor, e a verdad é que con un e un pouquiño do outro deume para facer 3 franjas, o sea, o cadrado central e 2 franjas máis, e o mesmo o branco, isto é o que me sobrou do segundo, deume para facer 3 franxas, e nada, e agora estou xa co borde final. O tamaño final será... Recomendo vos saber canto mide o vosso corpo. Eu sei que desde a punta do meu dedo hasta o ombro contrario é 1 metro, máis ou menos. O sea, desde a punta do meu dedo hasta o ombro contrario, 1 metro, máis ou menos. Entón, isto será uns 60 centímetros de diagonal, máis ou menos. Ainda me falta o borde, que me vai dar un lado duns 80. Pode ser, sí, tranquilamente. Uns 80 centímetros de lado, que é un tamaño de manta de bebé bastante aceptable. Eso, queda o meu bordiño solo, e espero poder enseñalo acabado pronto. Seguinte cousa que estou facendo. Comentei no anterior de que tiña moitas ganas de montar o Landra co
con moer de Robledal de la Santa que tiña. Aquí está o moer, que ten eso, pintitas azuis e verdes, algunha rosa polo medio, marroncitas, super bonito e mullidito. E con esta malabrigo só en cor natural, pois montei o Landra, que non se vai ver nada porque teño aquí un desotriño. Aí. Está moi bonito. Estou xa... Ainda estou na zona na que crece simétricamente, próximamente pois tocarame aumentar só dun lado. E xa fixen a primeira sección de calado de moer. De calado, bueno, de encaixe grande, porque sí que ten estes caladitos pequenos. Bueno, problemas do directo, encheuse a tarxeta de memoria da cámara e non sei por onde iba. Sei que vos estaba falando do Landra, que é o Robledal de la Santa, fai aí unhas pintitas de color que queda moi guai co encaixe, e eso, aínda non cheguei ao punto no que deixa de medrar simétricamente, no que medra solo dun lado. Empezado pola puntiña, eso, vai medrando, hasta que chega un punto que non medra máis. Teño 40.000 fíos por rematar, vale. Da mantiña xa vos falei, o chalandra por aquí, e a terceira cousa que teño montado son uns calcetins, porque eu son da que sempre ten que ter calcetins. Estou usando este fío que é de Madejas Tejerlo, Ardora Neón, un fingering normaliño, 100 gramos, 420 metros, este é o couso. Gústame moito que poña feito con agarimo, queda moi guai, e queda espectacularmente, é unha pasada. Está empezado pola punta, sen patrón definido, o meu pé son uns 21 centímetros e medio, pois entón, cando levo 16 ou así, máis ou menos, fago o talón, este de voltas cortas, e recto para arriba, é completamente dereito, e xa estou co elástico. Acabareino o día que teña tempo para montar a seguinte punteira. Por qué? Porque senón sei que vai ser vai quedar no olvido. De vez en cando apetéceme facer un calcetín solo. Eu teño estas agulliñas cortas, son de Adi, e son uns 25 centímetros. Normalmente non o uso para calcetíns para min, porque a miña circunferencia son uns 23, máis ou menos. 22, 23. Entón, pois, como que me quedan os puntos moi separados. Pero bueno, apetecíame. Para que negalo. E de vez en cando fago os de un en un en vez de facer dous con Magic Loop. E ainda me queda todo isto. Así que creo que ainda podo sacar para facer outro par mezclando con outro fío. Non pesei o que me queda aquí, pero bueno, creo que me dá para dous pares isto. Facendo o elástico se cadra noutra cor ou a punteira noutra cor, teño que mirar cando remate o segundo calcetín. Vale, e con isto xa teño feito os que están feitos, os que están en progreso e os futuros. Futuros... meteuseme onte na cabeza e, bueno, xa me ronda na cabeza desde hai tempo facer un xersei imitando o deseño dun xogo de café de sargadelos que hai na miña casa desde que son pequena. Eu supoño que será de regalos de boda de meus pais. Entón, pois, collín Drops North que tiña na casa, isto de algunha chaqueta seguramente, ou do Encal de hai 2 anos, pode ser, que fixeno con Drops North. Sí, fixeno con Drops North. E collín papel cuadriculado e un montón de... non teño aquí os apuntes, pero bueno. E saqueime o patrón. Ainda está sen rematar. Está de lo vendo subino en Instagram e despois de subir eso empecé a gravar, a preparar as cousas para gravar. Son as 5 da tarde, pero bueno. Estou bastante contenta. Quero ver como queda despois de bloquear, porque non me dá má sensación de que isto está moi xunto. Se cadra o bloquear, separanse un pouco máis, pero bueno. Vai ser circular, seguramente, e así ao redor.
Entón eu vou ir a xogo ca taza de sargadelos de meus pais. Gústame moito o deseño. Hai un par de deseños máis de sargadelos que me gustan, pero este pareceme super sutil, non dá sensación de sargadelos loca, pero creo que sí. Fareino a saber. Non sei se queda moi xunto, se cada xuntalo máis o elástico do cuello. Estas cousas que iré pensando e algún día farei ou non farei, non sei que facer. Pero bueno, de momento, bastante contenta. A ver como queda. E outro proxecto futuro será o MCAL de Westnit, que non teño suficiente cantidad, teño bastante, de lana como para facelo con cosas que teño eu no meu armario de lana. Así que vai tocar comprar. E non sei, non teño ni idea nin de que cores escoller, nin... Non, estou moi perdida, non sei que facer. Se cadra nin participo, porque a miña intención era librarme de restos e non me vou poder librar de restos con este proxecto. Así que, non sei, teño que valoralo. Vale, e iso respecto a proxectos futuros. Quero engadir un apartado hoxe de cousiñas que entraron no meu armario de lanas estas últimas semanas. O día que publiquei o primeiro episodio foi o final do Caminiting, fixeron o bingo tejeril en Santiago. Eu, pois fun, porque sí, era un día que me daba tempo ao sair do traballo, entón, pois, fun. O do ano pasado non puidera ir xusto porque traballaba, entón, este foi unha ocasión... Parece que non teño suficiente memoria. Bueno, vou ser super rápida. Isto vai con moitos cortes, desculpade. Eso, normalmente non me dá tempo a facer a ir ás cousas que se organizan porque por horario de traballo coincídeme, pero nesta ocasión puiden acercarme hasta o bingo tejeril do final do Caminiting. E tocoume algo no bingo que me tocou. Pondreivos un vídeo do que me tocou. Basicamente é unha peza tecida dúas hebras que está tinguida despois de ser tecida e que despois desfaz en dous ovillos diferentes para facer calcetins. Vale, esa é a idea, a cousa, que eu só teño unha ovilladora e non me vía eu capaz de ir destecendo para ir ovillando dous ovillos ao mesmo tempo, unha man e outro co ovilladora. Entón, Natalia de Fainotí, que estaba ao meu lado, díxome, vente un día á tenda e facémolo sen problema. Fun á tenda, comprei a lá dos calcetíns que vos ensinei e volvín cos meus dous ovillitos de encallans feitos. Son simétricos, o sea, empeza e acaba no mesmo cor, e creo que me vai dar para dous pares, porque, eso, os meus pés son pequeniños, así que vai me dar para dous pares. Teño moitas ganas de facelos. Cando acabe estes de madejas de ferro, farei seguramente con isto. E no bingo había xente de toda España, de fora de España, porque veo moita xente facendo camiño e calcetando. E deronme, non me quedei con nombres de nada, se atopo en Instagram quen daba estas cousas, pontreino. Este llaverito que pon Caminiting de Santiago e estes dous marcadores de ositos que tamén daba alguén, bueno, sinto, pero é que non podo focar, que eso, se localizo quen os deu, pois etiquetarei. E eso respecto ao bingo tejeril. Había moitas de vós estabades por ali e, en serio, moitas gracias polo cariño fora o día que publiquei o primeiro episodio, entón houve críticas positivas ao meu episodio e, a verdad, estes días recibindo comentarios e os abrazos que me destes ese día, pois encheos o meu corazonciño un poquinho de emoción e nada, que se estou facendo este segundo capítulo é en parte por esas mostras de cariño e de apoio que me destes. Vale, remato, que se me olvidaba, que fun de vacacións a Gran Canaria
e comprei lá dunha rapaza de La Palma, pero o que conta. Isla Bonita Colores e Lanas, e collín esta madeixa de la de calcetíns. Teño últimamente un poquinho de fijación cas cores verdes. Non sei por qué. Cores verdes azuladas, grisáceas, perdenme. Verdad? Collino en Mar de Lanas, que está en La Palma de Gran Canaria, e a verdade é que é unha pasada de cor. E nada, a la de calcetín sempre ben vida porque uso un montón. Con tantos cortes que fixen hoxe por culpa da tarxeta de memoria da cámara, non sei o que vai durar. A ver, seguramente teña que facer un poquinho de ciruxía para que teña sentido o de antes dun corte e despois dun corte, así que, bueno, espero que vos gustara o episodio, e a ver como se dan as próximas semanas para que vos poida mostrar o que teño acabado, se os proxectos futuros se realizan ou non, o en cal estou en duda, estou dudando bastante, e o xersei sargadelos, pois, non sei. Hai moitas matemáticas polo medio, se cadra o que me apetece nos próximos días é únicamente tirar para adiante sen ter que pensar e ter que facer números, faiseme moi costa arriba, non o sei. A ver, se a mostra queda ben a primeira, vai para adiante. Se non queda ben a primeira, se non quedo contenta co resultado, seguramente non sexa neste ano cando faga este xersei, que é unha idea que me leva rondando, como xa vos digo, bastantes anos. Nada, pola miña parte xa rematei. Escribídeme en comentarios para saber que non estou falando ao aire, e nada, moitas gracias. Hasta o seguinte episodio.